Imaginaba conducindo unha furgoneta branca, das de pito de pescantina, co manubrio da porta esquerda rota e a fiestra sempre medio baixada, co arsaljado a darlle no cabelo crecho e escuro, levándome polas zonas de acceso restringido do porto pesqueiro de Vigo a ver os barcos descargar toneladas de xeo na madrugada. Soñábanos, incorpóreas no fitoplancto, alimentarnos dos raios de luz que escoan desde a superficie, estendéndonos nese manto de algas claras coas que xogan as crianzas nas oreras das praias a começos do verán. Seinos afóticas a centos de kilómetros nas profundidades abisais, a recoñecernos na luz fría que nos emana das corpas na escuridade silenciosa da noite. Seinos afóticas. Eu pensábate, metendo as mans, contento no xeo dos peixes, para non cravar as escamas, cheirando despois, naquel cheiro, entre o espazo ínfimo das túas unllas apenas crecidas e a carne suavísima dos teus dedos. Eu imaginábate sentada no chan, de calquera peirao, nas horas de marea baixa, coa rede, cosendo as redes estrajadas con calma, coa perna esquerda sobre a dereita, pasando o tecido asperegroso por entre as dedas dos pés encollidas e ben colocadas. Eu imaginaba sempre así, aínda que ela, vos ben sabedes, ela nunca vivirá no mar. Bueno, moitas grazas, moi boa noite, que alegría estar aquí rodeada de todas vós. Moitas grazas. O ano pasado non tivemos esta gala presencial, así que eu estou contentísima de ver caras, de ver xente, de poñer caras ás pinjas e de garantirvos que se investiron moi ben os cartos. Que se investiron todos moi ben e deixo aquí. Logo xa como, bueno, se cadra volvo a falar, se cadra non. Estou moi contenta. Entón, hoxe é unha sorte poder vervos as caras, poder recibir así calor e espero que desfrutedes moitísimo da noite e espero que calquera das persoas que estades aquí diante leves unha bolsa, que xa tedes esta experiencia, xa nos coñecemos, xa nos atopamos e espero que sigamos no camiño. Así que agora retírome. Moitas grazas. Grazas. Bueno, ¿qué? Bueno. Se escucha, ¿no? Sí. Sí, hola. Mola porque non se les ve. Entón... No, están así as caras como difuminadas. Bueno, moi boas tardes a todos, a todas, a todes, os que estades. Estamos contentísimos, a verdade, de estar aquí hoxe. E aínda é como que non queremos moito, non? De que nos xuntáramos aquí casi 100 motivados por unha razón tan importante, non? Que, pois, eso, a Bolsa de Ensaia e todo o talento que é en Galicia, non? Eu estou emocionadísimo. Eu estou encantada, contentísima. Claro, para mí xa está a gala, sei que non é o punto, pero... Xa nos podemos ir, non? Sí, non? Sí. Xa estamos. Que bueno, que temos aí en Vidi, verdad? Tamén nos escoitades aí na casa, podedes darlle un azul ou un vermello se escoitades. A ver, aí están, os azules. Moi boas tardes. Aí están, en casa, vamos. Aos da casa. Qué bonita interacción, ¿no? Como que sentilos de verdade, a verdade que, bueno, todo o equipazo de Vidip que tamén están por aí, están aí metidos tamén traballando e como sempre, bueno, desinteresadamente para todas esas pingas que están polo mundo adiante que poidan estar, así que nada. Nos non o escoitamos, pero podedes darvos un aplauso aí en Vidip se queredes para vos que vos queda ben, porque se poden aplaudir na plataforma. Están, cada unha personiña, non? Unha desas pingas. Cantas pingas hai por aí? Darlle un azul ás pingas. A ver, as pingas que estén en Vidip, que lle dé un azul. Aí está, ainda estamos. Hai unhas cuantas, sí. Mamá, si estás en Vidip, dalle a un amarelo. Bueno, empezar así a gala. Mira, aí está. E a túa tamén, o que?
Nada, mamá, saio ben, non? Temos apoio. A que brilla todo o rato é a miña nai, xa está, vale? Sí, é a miña nai. Nada, eu, bueno, o primeiro que quero facer, aínda que xa é como... A ver, non hai protocolo, isto xa o vedes, vale? Isto é... o tiñamos moi claro, non? Algo familiar, algo noso, e o primeiro, entón, pois eu quero darlle as grazas a Cintia, que é unha das mellores comunicadoras de Galicia, e que, ademais de ser pinga, pois ven aquí hoxe a reservar o día, non me mires así, que algo bo que digo. Sí, maravilloso, maravilloso. E que está aquí, así que perdón, pero os pido un aplauso enorme para ela que está. Bueno, en realidade creo que é a mesma motivación que teñen calquera dos que están, o sea que... Sí, que medio mugardos, que saibades que é pinga por esta muller, vale? Vamos, aí levantan a man. Se levanta para representación. Pero bueno, que, bueno, a dar sentido, ¿no? Ao de hoxe un pouco. Pásanos con frecuencia, ¿no? Organizar todo isto, como hai moita xente, estades moitas caras para min moi especiais na miña vida. Entón, claro, penso que a primeira... Teño que encender isto. A primeira diapositiva, pois, ten que ser a xente que hai detrás disto, que desinteresadamente o fai posible, non? Quero dicir, pois, tiñamos este identificativo, non? Azul, as pingas que ves por aí, a xente que na porta os deu a benvida, a xente que está hoxe ali na barra botando unha man, Jairo que deixa deste espazo, toda esa xente dá cartos. O sea, que vos recibe na porta doa, non? Pareceme que é moi bonito esta analoxía de como estamos a facer as cousas. Entón, bueno, pois todas esas cariñas que vedes aí son as que fan posible a bolsa sen ningún interese. De feito, as caras as poñemos nós porque eles non queren, pero bueno, que pareceme moi bonito. Así que tamén, moitas grazas a ela. Me estás riñendo xa? No. Vale. Estou aquí caladiña, non digo nada. Vale. Que despois pareceme fermosísimo que haya unha sala online chea, que haya unha sala presencial chea, porque outro día pasábamos por Vigo, había un bar, vendo o Barça Madrid, estaba ateigado de xente, sabedes? Había como máis de 80 persoas e dixen, joder, o que custa meter a xente para a cultura, pero despois ver isto cheo é como emocionante, non? É ilusionante que creemos nisto moita xente, hai movimento nisto, e non é en contra do fútbol, eu son futbolero, son do Celta, o sinto que igual non é o lugar, non? Pero estamos todos mal, non pasa nada, vale? O sea que, pero sí que é verdade que penso que temos que apoiar estas cousas, entón que sodes o mellor que temos preto sodes vos, a xente que estades aquí, é moi importante que sigamos apoiando este tipo de xente que nos reúne hoxe, non? Despois, por outro bando, pois, bueno, todos os erros que haya hoxe somos todo xente que doa cartos, vale? Non é algo estruturado, é algo moi familiar, queremos que estemos en familia, queremos ter esta comunidade que durante moito tempo, non? Así que, digo, desculpade, permitide, non? Calqueira erro que poda haber, e dende aquí solamente facer un alegato á importancia de dar. Este movimento é solamente xente que dá cartos, dá tempo, dá espazos, dá servizo, dá alegría. Penso que é un modelo de negocio. O ano pasado unha persoa nun acto díxome cal é o modelo de negocio de Ensaya, porque así podemos saber como nos organizar para poder dar cartos. Pero claro, primeiro teño que saber o modelo de negocio e contestei nun email que Luis, non sei onde estás, que o sabes, foi é moi doado dar. Ese é o modelo de negocio. Entón outro recibe. Nada máis. É así. Entón, penso que temos unha sociedade que, bueno, parece que todo ten que ser un intercambio e normalmente ten que ser un intercambio monetario. Entón, penso que hai que traballar por seguir dando. E que a forma de... O que estamos construindo aquí, que non ter ningún ego, non ter ningún logotipo, non ter nada detrás, senón simplemente dar e contribuir a que outra persoa poida ser apoiada para o seu proxecto, pois pareceme que é unha forma de vida que as que estamos aquí creemos e que é interesante que teñamos presente, non que teñamos presente porque o levamos dentro, e que nos une aquí precisamente iso. Entón, bueno, xa paro, porque me veño arriba, non? Pero é como, de verdade que... Estás en tempo, maravilla, Te quedan 5 minutos. Bueno, estás en tempo, pero bueno, prefiro por si acaso, non? Entón, bueno, unha parte moi bonita deste ano, pois é que hubo tanto talento. O sea, a bolsa a montamos en familia, como, oye, se reunimos os amigos, doan 60 euros, que estás aquí moitos, sabedes, non? Somos 100, damos unha bolsa de 6.000 euros a unha persoa, non? Todo moi utópico. Puido ser, o ano pasado, 70 candidaturas, Nuria, escoitala falar, non?
sea, escoitar falar a alguén así e saber que de algún modo poidimos contribuir un pouco a que un dos seus proxectos pois teña máis impulso, non? É moi fermoso. Que pode ser, non? No futuro, ese legado que está creando. Entón, claro, pois neste ámbito, este ano 116 candidaturas na bolsa, un movimento que pois non coñece ninguén, e tanto talento que a primeira sensación de todos os que estivemos detrás foi que frustración, que só temos unha bolsa, non? E parece que algo optimista e bo transformase en algo moi difícil, porque claro, é como faz para semellante cantidad de talento e agrupala, non? Entón, nós temos 8 persoas finalistas, que despois falaremos delas e, bueno, van vos gustar moito, penso. Pero este ano creamos as mencións, que as mencións é unha pequena contribución de visibilidade humilde a xente que é absolutamente, bueno, increíble, espectacular. Entón, bueno, por favor, Cinta, que... Nada, vamos a, como decía Javi, non podemos dedicarlle tempo, por desgracia, nesta gala, a todas as candidaturas que había, pero sí que queríamos mencionar, aínda que foran a estes 8, pero tamén que representan a todo o resto. Entón, queremos contarvos un pouquiño quenes son e contarvos tamén os seus proxectos. E comezamos con Adra Pallón. Conta que dende o primeiro momento en que unha cámara chegou ás súas mans, viu na fotografía un modo de expresión, un compromiso e unha excusa para chegarse ás persoas e visibilizar a través dela as súas preocupacións e realidades. Traballou varios anos por todo o país seguindo este obxectivo e foi recoñecido a nivel local e mesmo de forma internacional. O proxecto que presentou a beca ten por título Demotanasia. Cos seus avós como exemplo dos que elixiron quedar a vivir na súa terra, Demotanasia amosa un proceso de desaparición lenta e silenciosa da poboación dun territorio que se ve obrigada a emigrar e deixa a zona sen relevo xeracional e con todo o que iso significa. Podedes comprobar na foto que vamos a ver agora o impacto que isto pode ter e o talento deste rapaz. A foto é espectacular, sen dúbida. Continuamos. Alba Cobo, que por certo está por aquí, que nos salude. Aí está Alba. Activista, divulgadora de temas como a alimentación intuitiva e saludable, a relación coa comida e co corpo dende o punto de vista da aceptación, da imaxe corporal e a saúde mental. Tras unha experiencia persoal complexa, que ela nos contaba, defende e comparte a mensaxe de que as persoas somos diversas, o noso corpo é cambiante e que merecemos respeto só polo feito de ser. O seu obxectivo é encher cada rincón da nosa comunidade con esta mensaxe e que haxa unha rede onde as persoas se poidan soster en comunidade. Desenrola proxectos como Outro Conto, coa súa parella que tamén nos acompaña, Isaac, Sanarmos, e foi unha das organizadoras de E se armou la gorda, que liaron unha boa na cidade de Vigo. O seu soño é que Galicia sexa máis consciente e unha posible referencia no activismo feminista gordo. Continuamos con Aarón Vilariño, director de fotografía. Nos comenta que se expresa mellor con imaxes que con palabras, pero que obviamente ten moito que contar. Lencería Milagros é unha curtametraxe que, en clave de comedia e fantasía, fala de como o proceso de globalización acaba con todo o comercio local, a vida e o espírito de barrio. O obxectivo é denunciar a realidade vivida. E outro dos seus obxectivos que varias persoas que están na súa mesma situación, traballando, por exemplo, en Barcelona, poidan volver a casa, a Galicia, a afianzar un equipo galego. Entón pensamos, o gallá máis bolsas en Saia para poder axudar a máis persoas, non? Así que, bueno, deixamos aquí a posibilidade, a ver se os próximos anos tamén traballaremos porque haxa máis. Carlota Corzo, a Carlota tamén a temos por aquí. Carlota, onde andas? A ver se temos. Aí estás, moi ben. Carlota, creadora, centrada no impacto social e relacionada con moitísimos ámbitos que non me cabían no papel, ámbitos diversos, e unha trayectoria chea de recoñecementos. A súa motivación persoal para todo o que fai é xerar impacto positivo. Polimatízate é un proxecto que procura afondar na parte máis descubridora e que continuamente se fai preguntas. Trata de resolver unha gran dúbida. Por que se hoxe temos máis acceso á información e vivimos máis tempo que nunca, non temos máis Leonardos da Vincis polo mundo? Aquí nos deixa a Carlota unha pregunta interesante para reflexionar e a porta aberta para seguir o seu proxecto e descubrir posibles respostas. Como Carlota e o resto das mencións que temos e as que vamos a dar, estarán en Instagram tamén e nas redes para que poidades seguilos e seguir a súa trayectoria e apoialos na medida que queirades. O sea, toda esta xente tedes que fichala, seguila, porque de verdade que está impactando, é interesantísimo. Totalmente. Entón, nada, despois a bichear todo o mundo a ver quen son e cales son os proxectos. Seguimos con Adrián Jamardo.
Integrador social conta que na cuarentena volveu a conectar coa súa verdadeira paixón, que eran os tebeos e o debuxo. É creador de proxectos que misturan a importancia das personaxes, a súa contorna e a saúde mental. Tixoliño é un proxecto de banda deseñada en galego ambientada na súa aldea, Segade de Arriba, e é para un público xuvenil. Este proxecto está motivado por 3 ideas principais. Perpetuar a herdanza de grandes obras dos anos 90 e 2000, acercar a cultura galega máis cotiá a un público xoven e poñer en valor o cómic. Podes ver tamén aquí unha foto e a verdade é que é nostálxico, pero é unha maravilla que se recupere tamén esta parte do cómic. Vamos con Sara Donoso. Apaixoada da arte é, como ela dice, se é contemporáneo, mellor. Dedícase á creación de contidos, á investigación, á crítica de arte, á mediación e á xestión cultural, tamén casi nada. O proxecto Está vostede aquí parte dunha investigación en formato texto e das testemunhas e obras de 8 artistas e reflexiona sobre a autoexplotación, a precariedade e a inestabilidade no sistema da arte. Busca pôr de manifesto o impacto emocional que todo isto carrexa nun sector a miúdo débil. Pretende continuar alimentando para chegar a un maior número de persoas e tratar de compartir e dialogar preocupacións comuns. Creo que estamos casi todos de acordo ou todas que a importancia das emocións é fundamental e pois Sara quere tamén poñerlle foco a isto, non? E por último, penúltimo, Pablo Vázquez, redactor principal da revista cultural A Movida, fotógrafo de concertos, escritor, xurado en festivais de cine, codirector de varios documentais, un largo etcétera. A súa paixón é contar o que ve e o que lle fascina dende un xeito apetecible, ameno e fácil de asimilar. Presenta Cidade Fermosa. Este foi o proxecto que presentou a Bolsa Ensaia. É unha curtametraxe de ficción con estética de documental. O interese pola nosa historia e o respecto polo patrimonio son dous dos temas presentes nesta peza. O feísmo é un fenómeno endóxeno da cultura e urbanismo galego, que esperta críticas e risas a partes iguais. O escenario, en este caso é Vigo, pero a mensaxe extrapólase a toda Galicia, urbana e rural. Como el tamén conta, en Vigo hai máis cousas que as luces, así que é interesante tamén ver esta parte, non? E por último, e non menos importante, insistimos, ojalá tivéramos tempo de amosar todas as candidaturas, vale? Ana Escariz, que está por aquí tamén. Ana, aí a temos, vale? Ana é xente cultural que desexa volver a Galiza para desenrolar proxectos que impulsen a escena cultural galega. Cree na cultura como motor de transformación social e como elemento esencial para unha consolidación dunha sociedade mellor. Un dos proxectos nos que está traballando, neste caso tamén referente á Bolsa, é Os contos do leite. Investiga as relacións que se dan entre alimentación, ecoloxía e cultura, explorando dende o plano teórico cuestións como o conflito, a complexidade ecolóxica e a desconexión campo-cidade, partindo do caso de produción de leite na zona central de Galicia. Gustaríalle aproveitar este coñecemento para levar a cabo un proxecto de mediación cultural nas comarcas de Ulloa, Chantada e Terra de Melide, e vencellarse así de novo co sector cultural e artístico galego. Sen dúbida tamén, Ana, é un proxecto superinteresante, así que tamén apoiaremos de alguna maneira dende Ensaia a partir de hoxe. Impresionantes proxectos en estas solamente 8 mencións que podemos citar hoxe aquí. O sea, que non sei como vedes, pero hai un nivel importante. Mola. Esa non foi a miña nai, a miña nai. No? En casa tamén podes aplaudir, mamá. Está... Mamá, podes aplaudir dende casa tamén. Que a verdade é que hai unha cousa que nos pasaba estes días que era, ostra, a gala, non? E ves o espazo e ves todo e... Vale, pero como se financia isto, non? E a bolsa, esta xente está dando cartos, entón fixemos un exercicio que para nós é moi sinxelo, non? Que é traer as contas. Non esperabais ver un Excel hoxe, verdade? Pero, claro, é interesante, non? Entón trouxemos os ingresos do ano pasado, non? Ano pechado. Ingresos é moi doado, pois hai 140 pingas, pois de doazóns de pingas hai 8.700 euros, máis de ir aos colexios, sempre pedimos unha doazón voluntaria, do evento que fixemos con Mamadou, que anda por aí, do Perspectivas, pois recaudanse 50 euros, non? Pois estas son as contas de Ensaya. Entón, claro, todo o que pase é con estes cartos, non? Entón, gastos, bueno, poño isto en grande porque, claro, estes son os cartos que entraron en todo o ano, vale? Gastos, pois gastos, xa ustedes, 6.600 en bolsas,
Despois, bueno, o indispensable que ojalá poidamos a forrar un poquinho máis, pero bueno, estes son os gastos, non? Entón, tamén poño os gastos en grande, non? Claro, non é nada, ensaya, se vos dades conta, é as doazóns desinteresadas dun conxunto de xente, non? Claro, por iso digo, como se financia todo isto? Pois con moita xente que está dando este espazo, agora mesmo, despois falarei aquí do amigo Jairo, pero é posible grazas a que alguén desinteresadamente o pon. Que estemos en Bidip 40 persoas, podedes darle un amarelo se queredes para non ter ruido, non? Pero é grazas a todo o equipo de Bidip e de Visual que se mete nisto, non? É genial sentilos, verdade? En directo, como que están aí personiñas de verdade en casa conectadas. Entón, este punto, esa realidade, pois pareceme a transparencia necesaria, non? Que non poderíamos facer? Cantos cartos hai fora, non? Que non poderíamos facer se máis persoas ou persoas con moitos cartos desen máis, non? Desinteresadamente. Entón, isto é o comezo do movimento. Nos decimos que un movimento de 50 anos, polo menos, levamos 2 bolsas, non? Imaginade o que podemos facer entre todas as persoas que estamos aquí, non? Entón, claro, tamén xorde para mí unha reflexión moi importante que é el porqué de algunhas cousas. Este home, para mí, é unha referencia absoluta, sei que para moitas de vos tamén, non? Ángel Carracedo. Bueno, tivemos a sorte de compartir un día con él, con unhas persoas que estamos aquí. En un momento, mentras estábamos falando, estábamos en Louro, ao lado de onde el vive, cerca dun faro, non? E dixenlle, Ángel, nunca tiveches unha boa oferta para irte fora que te tentara? E díxome, sí, moitas, claro. Bueno, que non o saiba, é o referente mundial no ámbito da xenética e da investigación de forense en xenética, non? Bueno, un posible premio Nobel, de verdade, non? Que temos aquí na Terra, e que decidiu facer a carreira aquí en Galicia. Entón, para mí é un referente importante, non? E dixenlle, por que non te fuches? Alguna vez tuviches unha que te tentara? E díxome, unha vez. Unha vez hubo unha oferta que, carai. E dixen, en que consistía? E pagábame 14 veces o que cobraba. Despois, montábanme o laboratorio que eu quixera, que era unha inversión de millóns de euros, e pagaban os estudios dos meus fillos, non? E dixen, carai, por que te quedaches? Isto é verdade, e pasou ali, mirou o mar e dixo, non había isto. E a mí emocioname, sabedes? Porque como unha referencia mundial decide quedarse en Galicia polo valor do mar. Entón, claro, canto vale o mar? O mar non vale cartos, non? Canto valen algunhas das cousas que se están considerando que non valen cartos hoxe en día? Canto vale a arte? Canto vale a cultura? Canto vale o emprendemento social? Canto vale xente que quere crear cousas na terra? Xente que está fora e quere vir como algunhas persoas que están aquí. Canto vale isto que non estamos valorando para que despois moita xente diga pero iso cantos euros vai deixar en como temos que pensar que ir máis alá, non? Porque se todos fixéramos así non teñamos Ángel Carracedo aquí, non tiñamos, podo irme dende atrás, non? A Rosalías, ao que queirades agora hoxe en día. Entón, penso que o éxito de dar e pensar a longo prazo, que é algo que temos presente aquí moitas persoas, é precisamente isto, non? Que pensemos que non todo ten que ser económico, de corto prazo e directo, non? Que hai cousas que teñen un valor que é moi difícil de cuantificar. E os que estamos aquí, penso que sabedas que polo mar, e grazas ao mar, tivemos a Ángel Carracedo aquí preto, non? Que en Madrid marchaba, seguramente, pero aquí en Galicia non, non? Entón, bueno, a ver, que en Ourense, o sinto, hai unhas termas maravillosas, pero que temos aí algo moi especial, non? Entón, bueno, en liña con isto, claro, a seguinte que temos importante, un motivo para facerse pinga. E non sabíamos como contalo nós, porque claro, aquí hai xente que non é pinga, tamén. A ver se lle dan, non? Cantos, dalle un vermello os que non sodes pinga. Como para decilo. Silencio, claro. Non? Non é pinga, non, claro. No, bueno, que non pasa nada, pero entón temos un motivo de peso, non? Traemos un vídeo de alguén que o explica moito mellor que a nosa, eu penso. Hola a todas y todos, soy Borja Nicolau y soy la pinga catalana, que seguramente estaréis pensando, ¿y qué sentido tiene que seas pinga si eres catalán? Pues para mí es muy evidente, el sentido es que penséis que si un catalán está donando, vergüenza me daría a mí ser gallego y no estar donando. La verdad es que a mí Javier me convenció muy rápido. Hace un año y poquito más vino un día y me dijo, Borja, tú piensas que tienes la oportunidad de cambiar el futuro de una región por tan solo 60 euros al año. Y si os soy muy honesto, os tengo que reconocer que a mí al principio me pareció una promesa muy ambiciosa. Porque mirad, yo hace ya más de 10 años que estoy pagando 60 euros al mes en el gimnasio para cambiar el futuro de mis abdominales y no lo hemos conseguido todavía. Y pensé, suena raro.
Pero es evidente que si hoy estamos aquí y allí, juntos en esta gala tan maravillosa, es que aquella promesa hoy ya és una realitat. I tengo que deciros que estic molt content de ser part d'un moviment tan maco y tan necesario. Y ahora que ya nos conocemos un poquito más y que ya entramos en confianza con la pinga catalana, os cuento que además hay un motivo más grande, ¿no?, por el que yo decidí ser pinga. Y es que yo también soy emprendedor, con lo cual entiendo perfectamente lo apasionado que es este camino, pero a la vez lo importante que es tener a alguien que te apoye en este camino. De hecho, a mí en Cataluña me conocen como el emprendedor visionario, porque dicen que tengo el don de predecir el futuro. Fijaos, yo tenía un trabajo en una multinacional, mi pasión siempre fue la comunicación y tuve una visión muy potente en febrero de 2020. Ahí es cuando yo visioné que igual era el momento inigualable, insuperable, inmejorable en la historia de toda la humanidad para renunciar a mi trabajo, a mi nómina, irme y emprender como cómico y comunicador. Visionario, sin duda. Me acuerdo que todo el mundo me hacía la misma pregunta en la empresa. Me decían, Borja, ¿tú no tienes miedo de hacerte cómico, autónomo? Y yo a todo el mundo contestaba lo mismo. Yo les decía, ¿qué es lo peor que puede pasar? ¿Una pandemia mundial? ¿O qué? Porque claro, esto era una frase hecha en aquel momento. ¿Qué es lo peor que puede pasar? ¿Una pandemia mundial o qué? Así que por precaución, desde entonces, yo he quitado frases hechas de mi vocabulario. Voy contigo a muerte, yo ya no voy con nadie a muerte, por precaución. Si no es verdad que me parta un rayo, fuera de mi vocabulario, que me entierren vivo, fuera de mi vocabulario, y solo guardo una frase hecha que es que baje Dios y lo vea, porque menuda liadita. Pero vaya, que todo bien y muy contento con ese emprendimiento. Lo digo porque no vaya a ser que ahora alguien se levante y empiece a donar para la pinga catalana, no es el objetivo. El objetivo mío, al menos de esta intervención, era desde Barcelona aplaudir a todas las personas finalistas, también felicitar a todas las pingas que habéis hecho posible que esto hoy sea una realidad y, por supuesto, animar a todos aquellos que todavía no sois parte de este movimiento. Nada, un abrazo muy fuerte a todos y todas y mirad, dixemos sei que vai chover e agora chove. Qué grande. Borja, danos un rojo si estás por ahí. Bueno, ahora Borja, si no estás, claro, es una... Fue al baño. Pero yo creo en este que momento. está, yo creo que está por ahí. Rojo. Es rojo Está, ¿no? esto, ¿no? Bueno, grande, Borja. Te llevaste un aplauso doble, además, en directo y online, ¿eh? O sea que una pasada. Ojo a tener algo de sargadelos, ¿eh? Entonces, que esto es interesante porque tenemos a unha persoa de Cataluña, catalán, de país catalán, xa, non? Vivo a Galicia agora, namorouse de Galicia, que está doando cartos, sabedes? É como, cando eu pregunto, pero por que o faz? É que é increíble o proxecto, eu quero ser parte. E digo, carai, que bonito, non? Entón, claro, despois é un tema, non? De por aquí que as pingas estamos por todos os lados, e penso que se hai algo que nos une, precisamente que apostamos, non? Polo talento galego. E cando falas con xente que está agora, da igual, pois temos en Zúrich, en Berlín, en Londres, en Florianópolis. Bueno, non está aquí Xapón, vale? Se alguén ten dúbidas, é unha montaxe, pero están por todos os lados doando, non? Entón é como que fermoso que nos unamos por algo superior a nós, porque non sei se vos pasa, non sei se votades algo en falta na gala. Non hai algo que nas galas sole estar, pero que hoxe non está. Podemos facer como un sondeo de a ver que se lles ocorre. A ver. A ver, alguén que se lle ocorra algo de que suele haber nas galas e que en esta non hai. Non hai políticos. É increíble, non? Entón, claro, pero é verdade. Bingo. E non é unha crítica. Bueno, un pouco sí, a ver, pero quero dicir que o gallá cheguen ao punto de estar e vir a escoitarvos e a coñecervos. Eso que ten que pasar, non a ocupar estes espazos, senón a apoialos e que pasen. Nos agradecidísimas de que veña a sumar. Por iso digo que non é algo pechado en contra delas e deles, pero sí que penso que
que temos que cambiar nós as cousas, non? Entón, o poder que temos é este, o de xuntarnos nós e despois que as políticas e os políticos nos sirvan, non? E que poidan traballar para nós, para desenvolver as trayectorias, para desenvolver o talento. Entón, este é o punto. Isto por iso digo, non é de cores. E temos que exixirlle a todas e a todos que traballen por isto. Entón, penso que estamos logrando algo bonito e dende todos os puntos nos estamos unindo por algo superior aos políticos e ás políticas que é unha causa, non? E iso penso que temos que mantelo independientemente de todo o demais. Entón, con todo isto, chega un momento bonito, non? Cállate xa, non? Estabas como, se viñemos por elas e por eles. É como, a ver, deixa de falar, por favor, sí, xa está, que os importantes son estes rapaces e rapazas. Que están aquí, por certo, te vou a interrumpir solo un segundo. Levamos, todo o día con eles, dende a comida, e a verdade é que estamos maravillados, por un lado, maravillados polo riquiños que son, polo boas persoas que son, e maravillados polo talentazo que hai. O sea, ides a alucinar en canto suban a contar os seus proxectos, de verdade. Sí. Impresionante. Sí, sí. Impresionante. Entón, comezamos, non? Que para o que viñemos, penso que ides coñecelas a todas, sí que desexo que toda esta sala apoie todas as iniciativas, pero durante os próximos 10 anos. Vale, que non sexa hoxe na gala que ven, non, que estemos a súa lado, que sigamos as súas carreiras, que apoyemos, non? Pois comezar por Kiko. Kiko para mí é o exemplo de persoa emprendedora por un propósito, sabedes? O escoitábamos falar, el dicíamos, pero ti como chegaches a isto dos soutos? É que eu co monte sentín algo e isto hai que cambialo. Entón, estáse especializando en sostenibilidade a un nivel, ao máximo nivel, para de verdade organizar unha acción social a través dun emprendemento que poida cambiar as causas. Él o vai contar mellor, pero penso que xente así é a que temos que ter por aquí. Así que, por favor, Kiko, todo teu. Por favor. Hola. El primeiro, Tela. Neste intre que teño, neste pequeno momento, vou a contar unha das moitas historias que me levan non só a desenvolver este proxecto ligado con Soutos, senón a ligar a miña persoa e todo o meu ser a desenvolver proxectos ligados coa terra. Foi o 15 de xullo, recordo perfectamente, foi o 15 de xullo de 2022, cando tiven a oportunidade de acompañar a un grupo de expertos da Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal a avaliar os danos do incendio que arrasou 11.000 hectáreas no Courel. 11.000 hectáreas, todos os recordaredes. Os sentimentos que eu tiña nese momento eran terribles, eran de unha cor, dunha serra milenaria, unha serra rica. A cor é unha cor negra, unha cor chamiza, unha cor de morte. Non só a cor, senón tamén un silencio que nunca dixera tantas cousas. Un silencio de terra despoada, un silencio de morte. E se traio hoxe aquí este proxecto de recuperar Soutos, de dinamizar a vida, é para recuperar esa vida que está morrendo pouco a pouco, porque se algunha vez os meus pais, que están aí, aplausito, e a miña familia, me ensinaron algo, é que onde hai vida, onde a xente pinta, onde a xente canta, onde a xente escribe, eso realmente é o que move o mundo. Hai unha peli, Lo que el viento se llevó, o que o vento se levou, o protagonista de Scarlett O'Hara dice que o único polo que merece a pena loitar é a terra, porque é o único que perdura. Eu encontrei nos castiñeiros, na recuperación da terra, un motivo moi forte polo que loitar, non con outro obxectivo que coidar, protexer esa terra que probablemente os nosos avós e os nosos bisavós traballaron e coidaron e protexeron para que hoxe nos cantemos, bailemos, nos relacionemos. Remato xa dicindo que isto non é un proxecto desa persoa que se busca aí, se busca, Kiko, non. Este é un proxecto de todos, é unha conciencia de todos. Moitas grazas. Non marche.
É que é a primeira persoa que fala, entendedes o que vai pasar hoxe, non? Bueno, sí que é verdade que queríamos ter como unha homenaxe simbólica con todas as persoas como a ti, non? Imos entregar un certificado, non? Feito con un cariño e unha delicadeza dunha persoa da que despois falarei. Nesta ocasión o vai presentar Miriam, que ven da Fundación Lonxanete. Para nós é unha persoa moi importante porque sentou as bases de pensar a longo prazo e pensar en impacto local. Entón, é unha das persoas que doa e por iso queríamos, que as persoas que están aquí poidan ser parte, non, tamén disto. Así que, vaiche entregar e nada, para isto é a foto, non, que hai que facer, pero nada. ¿Qué es ahí? Grazas, Kiko. Que isto é o que somos novos, pero a idea despois da foto é que se queredes que estedes as pingas tamén, nada. Non cediches todo o protagonismo, Miriam, que, moitas grazas. Que, nada, seguimos, Breogán, é que todo o rato así, sabe? Desde que é unha persoa, para min, o que falábamos antes de propósito, non? Nos coñecendo a Breogán, despois de estar 3 anos en Suecia creando, é verdade que sodes difíciles de definir ás veces, non? En que? Na performance, na escultura, non? Na creación, son artistas a todos os niveis. É en Suecia onde sinte como unha chamada, unha conexión con Galicia tremenda. Curiosamente, antes nos contaba como en Suecia empezou a facer arte tocando a pandeireta para os suecos, non? Entón, chámame moito a atención como iso, unha persoa con unha traxectoria así, despois o que di, chegado a este punto, eu o que quero é facer esta traxectoria en Galicia, non? Entón, poder atraer a xente de semejante nivel e poder apoiarla cando ven aquí parece moi importante, pero, moito mellor que conte el, por favor. Trauxe a chuleta un pouco para non perderme. Estes días previos a gala estiven pensando como podía falar do que fago, tanto no escultórico, na escrita ou na música, sen caer nunha explicación demasiado técnica ou individualista. Ao final, a miña práctica é moi híbrida, como acaba de dicir, e sobre todo busca ter un efecto. Penso intentar ser capaz de tender pontes, de topar espazos para o encontro, que é o que creo que debe facer a arte. Pero entón decateime tamén, con certa tristeza, de como o traballo final ten como punto común o problema da distancia. Nace dun contexto de diglosia. A distancia coa miña propia lingua, eu falo galego agora, ata fai uns anos non empregaba este idioma, aínda que o escoitase en casa miúdo, sexa lingua dos meus pais. A distancia cunha parte da miña cultura e cos espazos nos que esta se reproduxo. Eu aprendín a tocar a pandeireta por Skype dende Estocolmo, dende onde tamén comecei a investigar a transmisión de coplas populares nas aldeas galegas, nas que ao final eu nunca vivín, porque eu son de Vigo, pero meus pais sí, miña familia sí. E por último, unha distancia física, de vivir fora dende que saín do instituto e de que ao final tomo por folio o corpo máis sólido del fixos en Suecia. Supoño que por iso emprego tanto o sample na miña música ou o mar como elemento conector nas miñas instalacións, vídeos e esculturas. Cando me presento unha beca ou ao que sexa, cando teño que enviar un dossier máis profesional, digo que polo menos no eido da arte contemporánea eu trato o rol da paisaxe na construción da identidade galega, como existe unha tensión entre estas imaxes das nosas contornas e os mecanismos de transmisión oral polos que a súa vida perdura, que son moito máis fragmentarios, moito máis fluidos e moito menos esencialistas. Están suxeitos constantemente ao cambio, a procesos agresivos que os forzan a transformarse. Mais, en realidade, decátome de que co que eu traballo non son estas representacións, senón o espazo entre estas e a realidade que buscan representar. Nin unha cousa, nin a outra, senón o espazo entre elas. Penso que é nese espazo entre onde é que nos relacionamos coa nosa realidade directa, onde a nosa posición se volta vulnerable. O espazo entre a imaxe dunha identidade cultural é o evento constante que en realidade esta é, algo vivo que se destrúe e construe a diario. Presenteime a esta bolsa falando do meu proxecto multidisciplinar Fun a Valar a Pedra que está no medio do mar, que, emprega a historia da Pedra da Valar de Muxía para topar ferramentas dela
E para falar deste espacio entre do que estou falando, presenta pois unha experiencia que, pois por unha pura contingencia de rompeuse a pedra, xa non se vai poder vivir da mesma forma, pero que de algún modo se transforma e continúa xerando pois un proceso de identidade, que é o que me interesa. Eu non busco mapas, o que busco son xestos. Sería moito máis sinxelo para min como artista tratar de presentarvos verdades, tratar de ensinarvos que é o que sei e por que a miña experiencia é a correcta e útil. Pero eu creo que ese non é o valor de ninguna práctica. Creo que, máis que resolver, debo problematizar, que é moito máis incómodo. Tratar de presentar as ferramentas coas que potencialmente construir a nosa propia contorna. Como digo, é nese espacio entre onde quero traballar e onde sinto como un traballo útil para unha comunidade que, a súa vez, participa nel de xeito activo. Ao final, como tantas cousas, podería resumilo nunha letra de Emilio José, que canta: o mapa non é o territorio, tes que comprobar onde están as flores. Grazas. A ver, o momento do aplauso é incómodo, pero que o mereces. Que, bueno, aquí a pinga máis especial para hoxe tamén en relación con todo o que faz, de como nos faz pensar, pois foi a persoa, pensábamos, quen nos fixo pensar máis o ano pasado as pingas? Bueno, foi Mamadou, que foi o noso ponente nun acto en perspectivas que nos fixo a todo Vigo facer pensar sobre moitas cousas e sobre o mundo e deixando unha pegada importante, así que, bueno, parecíanos importante que hoxe estivese aquí tamén, é unha honra que este, será a persoa que entrega o certificado. Te saludo. Bueno, que seguimos, Pablo López, outro Pablo López en Instagram, me encanta, ¿no? Que cando falaba, Pablo cando falaba na súa entrevista, falaba todo o rato de todo o que quere facer no entorno, non? En un momento dixéramos, pero mira, pero ti vemos aquí que tamén és artista, creas un montón de actividades, sí, pero eso non é importante, non? É como, claro, pero faz un montón de cousas, sí, pero o impacto no entorno que podemos xerar en Camelle é increíble, non? En Pablo que quere traer a xente do resto de España e de todo o mundo nas tempadas baixas en Camelle para que se convirtan en pobadores e que sean artistas que creen coas redeiras, coas palilleiras e que creen obra que poida despois impactar no mundo poñendo en valor o noso. Así que, bueno, elo vai contar mellor, pero, bueno, Pablo López, por favor. Bueno, moitas grazas. Recoñezo que é a primeira vez que teño que falar deste xeito, estou nervioso. É curioso, a maioría do meu traballo artístico e de performance fixen casi de todo, pero nunca dixen unha palabra. De feito, fai un tempo decidín deixar o arte en vivo para dedicarme a escribir. Isto foi no 2020, que recoñezo que foi un bo ano para cambiar de vida. Comecei nun principio por placer a describir accións que no caso de levarse a cabo conlevarían pequenos cambios na súa contorna. O que non vía nese tempo é que estas accións aisladas compondrían un corpo de accións escalonadas que apoian e resonan sobre outras como pingas que caen sobre un corpo de auga mansa, que co tremor comeza a bailar. Un ano máis tarde, o resultado desta escritura tomou a forma de A Casa no Alto, un concepto máis cun espazo que agarda activar programas culturais inclusivos, autónomos e locais nos lugares afectados polo centralismo. Chegado o momento de analizar a viabilidade do proxecto, tomei como referencia o comportamento das árbores e o xeito que teñen de adaptarse ao terreo. Se o proxecto é capaz de pasar, se o proxecto pasa o exame como unha árbore pasa as estacións, pode que ao ano seguinte sigamos ali. Recoñecín neste proceso que para prometer longevidade ao proxecto é necesario que sexa capaz de modificar a súa forma segundo o momento. Aprendín que a habilidade para mutar, sen esquecer os motivos polos que o fai, é esencial para a prosperidade de iniciativas que surden dende a precariedade e con autonomía.
O ano seguinte, no 2022, obtivo un impulso necesario co apoio de 2 plataformas medioambientais e a Casa no Alto tomou o seu lugar na fermosa vila de Camelle. Dende entón, chegaron 20 artistas de toda España a habitar a nosa casa e emprender procesos de creación. Dende entón, a iniciativa camiña, non moi rápido, pero a Casa no Alto existe, grazas, en maior medida, á palabra. Xa son 4 anos dende que comecei a escribir, e as palabras leváronme ata aquí, ata estas mesmas que recito. E quero dar as grazas por este momento en tempo e lugar, porque xuntar a tantas persoas co desexo de impactar na trayectoria de alguén é formidable e pouco habitual. Grazas por deixarnos ensinar o noso traballo e por escoitar o que temos que dicir. Estaba aí Pablo, que non sabía moi ben o que facer. Era o teu momento de aplauso, era este, así que disfruta do momento, que estabas aí que non sabías moi ben que facer. Baila, non? Queres bailar? Que non falaba, joder, para non falar, non? Que bueno, a verdade é que maravilloso. Bueno, cando mandabas a túa iniciativa, que a tiveron todas as pingas, non? Como a todas as finalistas, hubo unha que especialmente motivada que dixo, é que é así, é que é así, é que ten que ser así, é que é impacto local, é que ten que ser así. Eu dixo tan convencido, ese, bueno, Luis, que ademais é unha persoa moi especial, porque para min case cofundador deste movimento, e que despois é a persoa que estivo na porta dando apertas mentre vos recibe, non? E a súa filosofía, é a base da filosofía de sempre pensar as cousas 3 veces para avanzar despacio, pero con un paso firme e con unha dirección clara, e grazas a él, así que, bueno, Luis, por favor. O sea, non vos pasa de verdade que descubrir, porque eu había xente que, bueno, por ignorancia miña non vos coñecía, era como, esta persoa existe, sabedes? Como, pois hai que seguir, apoiala, facer, non? Entón, bueno, seguinte, a tía Meixeiras, claro, é que foi maravilloso porque non é fácil ou non é común, a menos para min, coñecer a xente desta que con 5 anos sabía que quería facer na vida. Sabedes? Bueno, contounos, non sei se o vas dicir ou non, vale, pois o podo contar eu, non? Que con 5 anos foi a un concerto de Luar na Lubre, encantoulle o violín. Entón, claro, que faz cando tes 5 anos e encantache un violín? Vas ao violinista e dilles, me das o violín, por favor? Que o quero, non? E pedille o violín e o violinista non yo deu, polo que fose, non? Pero empezou a tocar o violín e, curiosamente, acabou tocando en Luar na Lubre tamén, non? Entón, bueno, hoxe para min está aquí non só pola súa carreira, trayectoria como violinista, senón porque busca dignificar a figura do violín tradicional galego. Bueno, penso que escoitala vai ser moi bonito, así que, Antía Meixeiras, por favor. Bueno, dixo o Souto que somos un pobo de artistas. Eu, cando vexo a riqueza do noso patrimonio musical, non me cabe a menor dúbida. Eu, cando canto ou toco música tradicional, sinto que estou contribuindo a dignificar este patrimonio que durante xeracións e xeracións tivemos a sorte de que foi cuidado e mimado tanto polas aboas e avós que a mantiveron viva nas nosas aldeas, como pola xente, normalmente dende as asociacións de baile e música tradicional, que foron casa por casa recuperando estas músicas e compartíndoas para que hoxe en día se san de todas. Creo que estamos nun momento incrible para apostar pola nosa música e aproveitar para consolidala a nivel internacional. A miña experiencia é que nos diversos países no que estiven tocando a xente fascina coa nosa música e cos nosos ritmos. Creo que temos dereito a crer na nosa dignidade musical, na profundidade das nosas melodías e na calidade do traballo que facemos. Hai moita xente nova
traballando na música tradicional e facendo que esta ocupe espazos impensables fai uns anos. E isto é moi boa noticia, porque se traduce no fortalecemento da nosa autoestima cultural, favorece a valoración das nosas raíces, da nosa lingua e da nosa música de creación colectiva, porque así me gusta sentir, a música de creación colectiva. Con isto, estamos colocando a Galicia como unha potencia cultural e un referente musical. Para mí, figuras como Florencio, do que vai o proxecto que un pouco planteaba a Ensaia, Florencio Cego dos Vilares, son importantísimas para entender a música galega. Eu sinto que se algo podo aportar hoxe, máis que seguir falando, e tocando unhas pezas de Florencio, que é a referencia máis importante que temos de violín tradicional galego. Moitas gracias polo apoio e pola escoita. Que... Nada, que... Usted non tiña palabras, en realidade non sabía que iba a decir. Agora era, teño que presentar a pinga que ven e todo isto, non? Que escoitar un violín con acento é maravilloso, non? Acento galego, así, é genial. Bueno, vais a entregar unha pinga moi especial para nós, porque o ano pasado foi a primeira candidatura pública de bolsa, non? E unha persoa foi preseleccionada, non? Como estades aquí algunhas, fixemos a entrevista, non foi unha das finalistas, pero unha persoa que, bueno, parecenos increíble. E despois, como un mes despois, vimos unha pinga que se facía a pinga, era esta persoa. Era, pero se ti te podes presentar ao ano que ven, pero prefiro doar. Entón foi tan bonito, non, ver que alguén desa humanidade, exemplo de tantas cousas que, bueno, pues sobran palabras para dicir todo o que vai facer, así que, bueno, Laura Calvo, por favor. Estás aí. Está sonando la música, ¿no? Bueno. Vou sola, me deixes aquí a... É broma. Bueno, estes son solamente os 4 primeiros, o sea, que aínda nos queda unha metade potente. Entón, agora, queríamos preguntar, a ver, non sei se hai algún aboa de algún finalista por aquí. Non? Sabemos Pais que nice. sí. Sí hai.
Ai, a vos, mira esa cariña, como que non va a ver a boa. Pero non dicen nada, entonces Non tampouco... quere dicir nada a boa en cuestión, non quere protagonismo. É como cando preguntabas no cole, era como, alguén sabe, e vais a cabeza como dicindo... Está localizada, pero a mí non me preguntes. Vale, estades aquí, familias, pais nais, sí que hai, non? Sí, sí, vale. Vamos a facer unha cousa, non? Vou a pedir aos compañeros un micro, creo que teño por aquí. A ver. Para preguntar, ¿no? Que non lle pregunten a miña nai, que non lle pregunten a meu pai, agora están pensando. Bueno, hai unha nai que levantou a man, entonces vamos a ver si nos quere decir algo. Veña. Estamos en familia, non hai examen de nada, isto é así natural. Moi boas tardes. Hola, boas. Que tal, como estás? Ben. Ben? Sí. Te chamas? Belén. Colle, Belén, o micro, si queres. Uf. Eres a nai de... De Pablo. De Pablo. De outro Pablo López. Pablo Aguilar. Ah, vale. Que se sinte velo aquí? Que pensas de isto que fai? Como... Estoy moi orgullosa do que fai, da creatividade que ten, as ganas de cambiar o futuro, de ser, digamos, algo distinto ao que pensa todo o mundo, porque sempre vamos contra a corrente ou a favor da corrente. E penso que son uns mozos que teñen unhas ideas que non van hoxe por hoxe como vamos actuando normalmente. Entonces, penso que son moi valentes e que non se apoian, que o arte hoxe en día non se considera algo bo. Simplemente son artistas, son xente que ten imaginación propia, creatividade, pero non lle dan o valor que ten. Non sei, estou nostálxica por iso. Bueno, está ben, pero tamén queda aquí a reivindicación, porque é certo que a arte, non decíamos tamén en algúns casos, pois é algo que non é moi tan popular ou igual non se apoia. Entón, queda aquí a reivindicación, maravilloso. Moni, que tal vir ata aquí, ata Coruña, para estar hoxe aquí? Ah, un gustazo. Ben, sí? Un gustazo. Estás disfrutando? Sí. Bueno, pues aparte estou vendo caras coñecidas que despois vou saudar. Sí. Ah, maravilla. Pois despois teremos un momentiño aí para charlar e comentar. Bueno, pois moitas gracias por vir. Moitos nervios que teño de falar, non me gusta. Bueno, nada, ahora coñeceremos o resto e despois xa veremos, pero é o que decíamos, non? De alguma maneira, hoxe solamente haberá unha persoa que reciba a bolsa, pero obviamente podemos axudalos de millóns de maneiras e desde Ensaia vamos a apoialos igualmente. Pois moitas grazas. De outras moitas maneiras. Moitísimas grazas por eles. Que guai. Gracias por vir. Moitas gracias. Me vou ir a outra banda a facer un último sondeo, a ver si é como o cole ou alguén se me anima por aquí. Hai familiares por aquí, vexo caras, que miran un pouco para outro lado como dicindo, a ver... Están señalando por aí, que es o dedo acusador ese. Quen? A ver, por aquí? Sí? A ver, había unha man así, entonces non sei se alguén... Vos sodes familiares, pais? A ver, vamos a darvos o micro. Ou a nai ou o pai. No, que yo canto. Ah, pois se queres cantarnos algo tamén podes, no? Bueno, despois igual, moi boas. Hola, boas. Achega un pouco, se podes, o micro para que te escoitemos. A ver. Eu son a nai de Adrián. Un pouquiño máis. Son a nai de Adrián. Perfecto. Como te chamas, perdoa? Chámame Carmen. Carmen. E que tal, Carmen? Contanos. Pois estou moi contenta de estar aquí, de ver todo isto. É o que decía a mamá do outro chaval. O arte hoxe non está ben visto, temos que apoialo moito, e aquí en Galicia temos moito arte para ofrecer sobre a música. A min gustame moito tamén xa tocar a pandeireta, que estou aprendendo. Temos que darnos a conocer máis a nosa terra, porque temos moitísimas cousas que ofrecer. En todo o ámbito, entra a naturaleza, a música, todo eso. Bueno, estou un pouco nerviosa. Nada. Se te entende perfecto. Pero bueno, estamos aquí para apoialos a todos. Son uns proxectos importantísimos, maravillosos, e a xente nova, a veces hai xente que pensamos que a xente nova que non ten iniciativas. Sí que ten iniciativas, e hai moitos que ten moitas iniciativas. O que pasa é que a veces están un pouco, digamos, limitados. Non nos apoian. Entonces, vamos a facer por apoialos todos. Sen dúbida. Vale? Veña. Gracias. Gracias a ti.
Me encanta ese discurso así pactado, ¿no? Claro, esto temos que decir que non estaba preparado. Isto foi Carmen que tamén ten creatividade. Tamén te digo, non sabíamos de ti coa pandeireta, se non te subíamos aí e a ti a cantar con ela. Así facías o dúo perfecto. Faltoulle dicir en ensaya.com, tal, claro. Sí, o sea, non sabíamos deles, pero casi. Bueno, que maravilla. Sí. A ver, unha realidade, se houvese 200 pincas eran 2 bolsas, O sea que é moi doado, de verdade, que... Por iso eu deixo aí, non este ano vamos xustos xa, pero bueno, que a realidade é así. Por iso tamén que poidades ter ese sentimento que temos nos a coñecer a xente así, non? Por iso a chegar este ano, pois esta gala é unha maravilla. Bueno, que seguimos, non? Continuamos, non? Queredes coñecer os 4 que faltan? Sí? A ver, espera, non se escoita moito. Queredes ou non queredes? Vale. E dende casa? Dende casa que? Queredes ou non? Dádenos aí un verde, un amarelo... Queren. Sí, es claro, hai que meter el sí en vídeo, ¿no? De fondo. Moi ben, pois nada, atentos tamén e atentas en de casa que continuamos, entón. Que boa, nada. Bueno, Nerea, eu pensaba, é mellor escoitala a que eu diga nada. Pero despois, en realidade, o mellor sería poder lela, non? Entón, ten unha... Bueno, non sei canto podo revelar, claro, antes dixe non vou facer spoiler de nada, non? Pero ten... unha vocación clara, en todo momento dicía, eu traballo de algo que me gusta, teño a sorte, pero todo é para poder dedicarme á miña vocación que é escribir. Eso non vai parar, vou escribir pase o que pase, non? E de novo quere escribir poñendo en valor a figura da muller, poñendo en valor a figura do coidado, poñendo en valor, curiosamente, a figura das tecedoras, non? Tamén da Costa da Morte, o sea que esta parece que está todo relacionado, non? Bueno, pois poder escoitala hoxe para min é un luxo absoluto. Nerea Pallares, por favor. Que tal? Bueno, boas noites. Dende a organización de Ensaya nos dixeron moi xenerosamente elas que non empregáramos nada de tempo, do noso tempo, en facer un agradecemento, pero a verdade é que eu quero desobedecer moi brevemente, agora que teño ocasión de facelo públicamente, de realmente facer este agradecemento, porque me parece, bueno, seguro que a todas nós unha iniciativa maravillosa feita dende o altruismo e dende a ilusión, así que agora que podo decir en público, grazas de verdade. Bueno, eu son escritora, levo escribindo, a verdade é que dende hai moito tempo, como máis de 20 anos, cando penso así, digo, son tan bella realmente, pero bueno, como máis profesionalmente, como decía agora Javier, sí que nos últimos 10 anos estou adicada máis profesionalmente no sentido de facer exactamente iso, a literatura oficio e que a literatura estea no centro de todo o que fago. Traballo habitualmente no eido do relato breve, pero nestes momentos teño unha novela entre mans, entón pois é un proxecto que lóxicamente require de maiores folgos e maiores necesidades a todos os niveis e por iso estou nesta convocatoria de Ensaya. É unha novela a que teño entre mans que xa se avanzou, que está ambientada na Costa da Morte, igual teño que ir á residencia de Pablo, ali a traballar nela tamén. É unha novela mariñeira coa particularidade de que está contada dende o punto de vista das mulleres e as protagonistas son as mulleres da vila, elas, as tecedoras, nun sentido bastante amplo das tecedoras, non? Son as palilleiras, as redeiras, pero ademais son as palilleiras un pouco especiais porque non son solamente as mulleres da vila, as palilleiras, senón que tamén son, nesta historia, pois adquiren unha dimensión mítica, son as moiras, Ariadna, pero de outra maneira, traídas ao presente. Podería contar moitas cousas da novela, pero non me vou estender. Realmente a idea que me gustaría que quedase e que quero trasladar coa novela é esa importancia do sostén que é o tecido como tarea de coidados, pero de sostén da vida, e que nesta novela adquire unha dimensión máxica que tampouco quero desvelar porque sería tamén facer un spoiler innecesario. Si me move todo isto é porque realmente me gustaría topar unha nova forma de contarnos a nós mesmas e de contar tamén unha nova mirada sobre Galicia e sobre a Galicia rural, que creo que é moi necesaria na narrativa galega. Creo que ainda está relegada a narrativa galega a espazos menores, periféricos, secundarios, e creo que ten un potencial increíble. Esta historia foi medrando e eu simplemente me puxen ao servicio dela e ese é o meu objetivo que espero poder acabar. E nada, moitísimas grazas.
Casi parece un castigo isto, non? Que casi parece un castigo, non? Que estás aí recibindo unha prova, pero que é máis que merecido, non? Bueno, a pinga que vai entregar agora para min é dobremente especial, porque por unha banda, bueno, é Belén Varela, é a miña mentora, pero por outra banda, pois foi das esas primeiras 5 ou 10 persoas coas que falar e dar forma a este proxecto, neses cafés nos que pensas, isto é imposible, pero por que non? Non? E sempre ten un consello, curiosamente, é escritora, compartides unha vocación por contribuir, entón, bueno, é moi fermoso que poda estar xuntas aquí con esa foto que dentro de 10 anos veremos en premios por toda España, estou seguro. Belén Varela. No existe ningún nombre ni ningún lugar. Podes dicir o que queiras, que... Sí, non, eu estaba en plan, seguimos, é que estou como... Estou super emocionado, sigo impresionada. pero non son obxectivos seguramente, non? Pero... Sí, é difícil, sí. Que, bueno, Pablo Aguilar, encántame porque díxenlle, cústame definirte porque ten un fondo tan increíble e despois díxenlle, como te definirías? E díxenme, é a peor pregunta que me podes facer, non? Porque precisamente é destas persoas dun nivel de creación e sensibilidade tal que penso que busca formas de expresións completamente innovadoras, non? Na bolsa podemos ver como fai cine experimental, cine sen cámara, espero que despois podes preguntarlle, non? Como se fai cine sen cámara, e como completamente está continuamente explorando, buscando formas e sempre buscando tamén relación coa identidade galega, non? E levala de outras formas de arte, así que penso que, aínda que antes decías que non, escoitarte é algo realmente maravilloso, así que, por favor, Pablo Aguilar. Bueno, gracias a Ensaya, gracias ás pingas. Máis que falar de min, quero aproveitar este espazo para defender o cine no que creo. O cine do que falo é un cine sen ataduras, no que a súa comercialización non forma parte do proceso, un cine cuxo obxectivo é a vanguarda e a innovación, afastado dos caprichos das masas, do xugo de Hollywood, do equipo técnico inmenso, da necesidade da estrella de cine e do personaxe. Este cine atopa o seu valor na súa esencia, na súa materialidade e o que ela pode darnos entendemos o seu xogo. É un cine onde a creación e a recepción de imaxes convértense nun exercicio de pensamento, non son unha ferramenta de representación. Trasladémonos a finais do século XIX, cando os proxeccionistas habitaban en feiras de monstros ou os irmáns Lumière presentaron a súa famosa película A chegada do tren a la ciutat. Esta película era só unha imaxe que impactou a toda unha sociedade, unha imaxe sen personaxes, sen historias, soamente unha imaxe, o acontecemento da súa proxección e a resposta do público. Pouco despois, o cine foi absorbido polos métodos de produción capitalistas, naceu Hollywood e usouse o cine como unha expansión do teatro comercial, perdendo así a súa posibilidade como linguaxe nova e autónoma. Esta noite quero abogar por un cine máis próximo ás belas artes que a industria. Un cine exixente, abstracto, un cine de luces e cores, de texturas rotas pero fermosas. En épocas de reels e tiktoks, en tempos da mirada atrofiada, aboguemos por un cine que nos faga dormirnos na butaca, que non comprendamos de todo. Un cine monstro que desafía a norma, a impaciencia e a inmediatez. Porque é nesta resistencia, nesta outredad, que o cine se volve político e segue sendo unha forma de arte única e transformadora. É xusto destacar que Galicia, nas últimas décadas, foi un terreo fértil para estas formas que xacen entre o cine e a arte. Formas que deberíamos considerar como cine, rescatando así a súa definición primitiva e abandonada. Quero brindar esta noite pola nosa comunidade e os seus cineastas, e velar porque cultivemos e falemos do valioso legado artístico cultivado nas nosas terras. Lembremos que o cine experimental é unha arte centenaria, é unha xoia que debemos protexer, investigar e divulgar. Apoiemos proxectos que buscan profundar e innovar artísticamente. Fagamos do cine unha arte, non só un comercio.
Permítanme, antes de terminar, lembrar as palabras da cineasta Maya Deren, referente fundamental na historia do cine de vanguarda. Ela dixo: non busco posuir a parte máis importante dos teus días. Conténtome con que, nesas raras ocasións que a verdade só pode manifestarse mediante poesía, lembres quizá unha imaxe ou simplemente o aura das miñas películas. Eu tampouco busco ese ser a parte máis impactante do voso día. Confórmome con que en algún momento do futuro, cando quededes adormentados ante unha imaxe ou frustrevos non entendela de todo, lembredes estas palabras e liberedes a mirada, gocedes a maxia de non entender e entreguedes no xogo que o cine experimental pon a nosa disposición. Moitas grazas. Grazas a ti, de verdade. Que, bueno, entregache o certificado unha persoa moi especial que fai nos ilusión que ademais poida darcho a ti, porque Lía, que emocionome, porque Lía é a cofundadora de Ensaya. Este é o seu peor minuto do ano, eu a coñezo, pero merece todo o recoñecemento. O dixen a todas as persoas finalistas, cada certificado está feito con cariño, a mano, porque quería que levaran algo moi especial, moi coidado por unha das mellores artistas de Galicia, que ademais é a base, grazas a que existe Ensaya. Así que, bueno, Lía, por favor, esta... Bueno, igual eu estou moi motivado, pero é verdade que sinto que ojalá se foran 20 non pasaba nada, non? Pero bueno, chegades para cenar, non vos preocupedes. Que, Adrián, pásame unha cousa que pode ser extensible ás 8 persoas. Outro día unha persoa que non é pinga, non? Entrou na web, viu os finalistas, entrou así, dixeme, pero vexo que non hai emprendedores, non? E dixen, pero onde viches, non? Porque eu só vexo emprendedores. E claro, dixen, é que xusto outro día falamos cun luthier, non paraba de falarnos do proxecto que quere facer, do que quere facer, por dignificar o oficio, bueno, por contar unhas 4 historias que agora poderá falar el, non? Pero nun momento dixemos, pero ti queres facer trayectoria de luthier? E dixo, eu como se teño que vender a casa ou a furgoneta, pero luthier vou ser. Entón, claro, dixen, se eso non é emprendemento, que? Non, se eso non é unha actitude emprendedora, que cantos non emprendedores hai, entón, que teñen organizacións, non? Entón, bueno, penso que mellor que nada ninguén pode contar o que quere facer e que nos conte un poquinho máis desas 4 historias. Adrián Pereiro, por favor. Vou poñer as páginas en orden, non vai ser que empece a ler ao revés. Empece polo final en vez de polo principio. Bueno, boas noites, gracias a todos por estar aquí. Escollín o camiño difícil. Son un de moitos que se decidiron a camiñar o camiño das silveiras e das xestas, onde había que subir altas penas para topar o sendeiro. Pero isto era o que eu quería. Dar outra vida a un elemento da natureza, para así construir instrumentos musicais. Escollín o camiño difícil como lle pasou a Javi, que escapaba do ruído e subiu a cima. Respirou e escoitou a súa respiración no silencio, na aldea de Seceda. Alí ficou prendado, dun lugar no que cada vez queda menos xente, e onde el aportou o seu graíño de area coa reconstrucción de 2 casas que morrían no esquecemento na Serra do Courel. Escollín o camiño difícil como a Iván, que coa súa motoserra, trenchas, a materia prima que a terra lle ofrecía e unha chea de talento, crea fermosas pezas inspiradas en animais e en elementos da cultura galega. Escollín un camiño difícil, como a Pedro e Elba, que dan a persoas a oportunidade de convivir e reconectar coa natureza na antiga escola aldea de Casallo, hoxe convertida nun ecoalbergue, onde estes 2 mozos acaban de crear a súa familia e a súa vida.
Escollín un camiño difícil como a Saúl, que dende os 8 anos comparte a música do seu violonchelo por escenarios tan diferentes como o público para o que interpreta, nunha loita constante por poñer en valor o seu instrumento. Tomei o camiño dos vellos oficios, eses que se negan a ser oficios esquecidos. A lotería, como outros tantos, é unha montaña rusa de sensacións, de vivencias, de coñecemento, e un traballo de loita, de persistencia, de adversidades, e, por desgracia para moitos, de segunda. Pero, bueno, todo isto cambia cando alguén fai sonar un instrumento. Porque mentre soa música, non necesitamos moito máis. Como os compañeiros e compañeiras que aquí estamos, escollín un camiño difícil e podo asegurarvos que volvería a facelo. Que, bueno, entrega unha pinga que teño que parar aí como 30 segundos con ela polo menos, non? Porque é Jairo, vai entregar Jairo este certificado. Jairo, un motivado, que Iago, outro motivado que anda por aquí, ali estás, non? Un día díxome, para temas audiovisuais eu penso que Jairo é un motivado que igual nos bota unha man. Eso nunha comida con Jairo. Jairo, o que faga falla. E claro, o que faga falla, Jairo non dimensiona ben, sabedes? Porque o que faga falla é, que fai falla? Para a gala que faría falla? Home, un espazo, contade con el, este espazo. Claro, pero hai que emitila online, non pasa nada. Pero non pasa nada. Entón, Jairo non é soamente o que doa o espazo, o audiovisual, todo o equipazo que está aquí ás 9 da noite doando tempo, non é que está por aí, que vos vexo. Bueno, Jairo paga, esto que quede claro, no, Jairo paga, non vai a ser que... Pero claro, para ele é que como ten que ser, en riba paga como a pinga, non? Entón penso que, honestamente, seguro que terás cousas que mellorar, seguro, pero esa forma de contribuir á sociedade, o galla poides encopiala moitas xentes e moitas empresas, ou galla inspires para que máis xente poida facer isto. Entón, bueno, Jairo, por favor, entrega isto. Se queres que saia a lúa, fecha os ollos, meu amore, que entre los desabertos a lúa pensa que hai sol. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, que non mexen, non mexen, non mexen. No, bueno. Acabas de gañarte o cariño de 5 persoas. Ali igual vai frío, pero aquí ao lado disto non tanto, non? Estaba vendo algún sufrindo. En casa estades ben, non? Estades quentiños, entendo, para ver isto. Claro, aplauden, non? Que, bueno, aquí tamén, pero depende da zona, cambia, non? Bueno, rematamos as presentacións de hoxe. Lucía Estévez. Lucía mandou un vídeo na súa candidatura que todas as pingas poideches ver. Se fose des pingas, poderías velo previamente, non? Pasou a marketing agora, non? Pero era verdade que todos podíamos velo. Pasou algo moi bonito que todo o mundo empezou a decir, claro, empezamos a debatir do tema sen estar ti presente, non? E como xa hai reflexións que introduciu nese vídeo que de repente xa foron reflexións que fixemos nosas e que cambiaron a nosa forma de ver o cine, as películas, as series, al menos durante estas semanas. Así que, bueno, pois por favor, escoitarte unha maravilla. Hola. Ay, qué nerviosa estoy, señor. Bueno, vale, a cousa é que para min dicir que son directora de cine é como unha cousa tan... Teño moito síndrome de impostora. Entón, é certo que eu de pequena tampouco sabía o que quería facer. Se ves dunha familia de clase obreira, ser directora de cine non é unha das opcións. Entón, como que cheguei á universidade dun xeito un pouco que non sabía o que quería, e gracias aos meus pais, como que atopei un pouco que non familiar en contar historias dende o que me preocupa, pois estaba un pouco a resposta, non? De por qué. Que pasa? Que comecei a traballar aí como 9 anos, 10,
no departamento de cámara, e ao mesmo tempo que gastaba os meus aforros en facer as miñas pezas, os meus pais preocupados, obviamente. Ata que hai un ano e pico chegou como o meu primeiro contrato de directora, non? E sabedes cando levades moito tempo esperando algo e aparece como, pero es que non era isto, non? Entón comecei a facerme como moitas preguntas sobre quen son eu na industria, e se teño o privilexio de poder traballar disto moito tempo, que podo eu aportar en Galicia, porque quero facer aquí, levo anos aquí e quero estar aquí. Entón, hai un tema como que me preocupa e me enfado ao mesmo tempo, que é a falta de representación nas ficcións de personaxes minorizados. En galego non temos personaxes con discapacidade, personaxes queer, personaxes con diferentes físicos, contidos infantis e xuvenis tampouco. Entón é como un tema de por que non é posible traballar ficcións en galego con personaxes nos que o seu conflicto tampouco sexa, pois, por exemplo, un personaxe cego non ten por que ter exclusivamente un problema por ser cego. Esas persoas teñen os seus problemas, as persoas con discapacidade tamén, personaxes con VIH que non están representados, e para min non é tan complicado. Entón, isto de por que me presentei é como quero que a miña carreira a curto e longo prazo sexa isto, quero dicir, máis alá da bolsa, e poder estar aquí e contar que son esta persoa e que vou estar aquí en Galicia facendo isto é moi importante, así que gracias. E remato cunha frase que non sei de quen é, miña non, pero creo que alguén por aí que o que non vemos non existe, e intentaremos que haxa máis representación. Como son de Vigo, o que non vemos é o que non miramos. Así que moitas gracias por estar aquí e por escoitarme. Que, entrega ao certificado Cris, que para min a persoa, non a vexo, sei que está, aí está, que, como experta en igualdade, é a persoa que está sempre facéndonos pensar tamén, non? E parecíanos como unha reflexión interesante que compartides de pensar en ver as cousas de outro modo, en ver as cousas dentro de outro prisma, e poder con isto facer un mundo onde todos estemos un poquinho mellor. Así que, Cris, por favor, que está... Momento que anhelas dormir, adictos al teu mandil, quemado e atado a sufrir, comendo que besarte a mí, harto de cociñar para ti. Vale, pues ahora, así muy directo, ¿no? Ahora recibe esta persoa. Que, ensinamos esa presentación para que saiban que todavía non é, entón non están agora como vou agora, vale? Xa viron todo, non? Entón, sí que pasaba unha cousa, que para falar da persoa que reciba a bolsa, pois o primeiro é lembrar as persoas do ano que ven, que tamén hai algunha por aquí, non? Estaba Nuria, vin Andrés por aí, e que o noso propósito é apoiar as persoas durante toda a súa carreira. Na medida que teñamos máis impacto, máis recursos, máis todo, pois poderemos impactar máis, non? Pero penso que temos unha capacidade grande de poder, con noso apoio, con likes, con euros, con apoiar, non? A moita xente. Entón, unha lembranza, non? Para xa o camiño do ano pasado, con xente realmente espectacular, de verdade. Dende casa aplauden tamén, Sí, encántame, a verdade, pensar que estades en casa e dándolle botón. Un aplauso, non? É fermosísimo, de verdade. Que, entón, en liña con isto tamén, claro, o xurado. Eu dime de conta que estou perdendo amigos con este tema de ensaya, claro, porque primeiro, que tal, Lois? Mira, podes dar 60 euros. Entón, claro, vexo que está reducindo o número de encontros, non? Pero, claro, estou perdendo amigos importantes que a xente que estivo de xurado este ano, non? Fran, non sei, o Paloma, se estades por aí online, senón, quedades agora retratados, que algún lle dé, non? Pero tanto eles como, Iago está por aí, Belén, non? Lía xa vai descoñecendo toda a comunidade, non? Pasou unha cousa que o sentimento de frustración
do xurado é tan grande que noto que hai rexeitamento case a ser xurado ano que ven, sabedes? Por qué? Porque claro, isto non é un xurado que elixa, que engaña, isto é como impactar máis, como poder aportar o máximo, non? Entón, hubo unha cousa que se filtraron conversacións reais. Que isto, a ver, isto agora, non sei se Paloma está conectada, pero Paloma está se enterando agora disto, sabes? E que collín audios que me mandou e os trouxen, porque era como, que Paloma, que tal? Como levas todo? Aí hai un azul, igual é Paloma, estás conectada? Dalle un azul se estás conectada, porque aí está. Bueno, sinto, Paloma, a privacidade é abogada encima, o sea, isto pode ser. Pero trouxen dous audios de Paloma, vale? Poño o primeiro que antes da nosa reunión, no que teñen que avaliar as candidaturas e darlle unha volta, non? Ya hace ver es que todos tienen unas trayectorias, primero, tan sólidas en sus personas y en lo que han hecho, y luego con tanta proyección, precisamente por lo que son como personas hoy en día, que me resulta complicadísimo, o sea, estoy un poco frustrada, de verdad. Porque son de una calidad excepcional los 8, y eso es bellísimo, sí, pero también es jodidísimo. Pero bueno, pues sí que es fuerte poder hacer esto. Claro, é como, vale, está aí, no. O tema é que despois da última reunión que tivemos esta semana, claro, porque isto é Antonte, nada, bueno, despois da reunión, como estás, Paloma? Espera, teño que darle eu. Me voy con sentimientos encontrados. La verdad que me voy un poco frustrada porque solo haya una beca. Es la verdad. Pois este antes frustrada e despois frustrada. Sí, exactamente. Ese é o resumen. E penso, Iago, que estás aí, Lía, non? Belén, que tal cual, tal cual. Entón, bueno, imos chegar ao momento, non quero darlle máis tensión da que ten, pero sí que é verdade que a min saeme como pedirvos perdón aos 8 finalistas, pero porque Hugo, non sei se estás, Hugo, tamén por aí, podes darlle un amarelo, Hugo, que Hugo está en Canadá, entendería que non estivera por horarios, pero bueno, vale, ten excusa, non? Pero Hugo díxome unha cousa outro día que era que está tendo o sentimento da lista de Schindler. Non sei se viste esa lista de Schindler, para un momento que el se dá conta que podía ter feito máis e que se fixera máis e houvese impactado máis, non? Entón, en lugar de estar todos contentos e satisfeitos polo que hemos logrado como comunidade, pois a sensación é de que canto máis poderíamos facer. Entón, é como un perdoádenos con todo. E igualmente o máis bonito que o pasou antes é que están moi contentas todas de todos e que isto se é un camiño a longo prazo. Entón, bueno, que... Bueno, e algo, non, está ben. Algo importante que falábamos tamén antes, non, que ao final é unha persoa que recibe a bolsa, pero nunca falamos de gañador ou gañadora porque ese non é o obxectivo de Ensaya, non? Entonces, hoxe, alguén recibirá e ao resto, pois, os apoiaremos no que poidamos a partir de agora e ojalá o próximo ano demos 7 bolsas. Claro, o obxectivo é ese, eso está clarísimo. A bolsa é un medio, non é un fin. Exacto. Entón, bueno, deixamos tamén aí o guante por si alguén... Sí, se houvese 60 persoas, non? Que, por exemplo, doan 60 euros, imagino que podría pasar, non? Por si sucede. Claro, que podría pasar? Esa é pinga, xa. O que está serio así sentado, non, pero o que está... Bueno, o caso que pareceunos bonito, ademais, por este movimento que está medrando, que fose a mesma Nuria que pudese decir unhas palabras e ela non o sabe. O sea, isto non son os Óscar ni nada disto, non? Pero que fose ela pois a que entregue. Sabemos que é un pouco raro, pero que se saquen sexa a persoa que a leve, pois que penso que todas, incluso as finalistas, poden sentir moita felicidade e gustaríanos que fose así. Nuria, o escenario teu para falar e para despois entregar a bolsa. Non me vou por detrás do atril porque levo 10 anos nejándome a poñarme no atril, entón hoxe creo que non me vou por detrás. Queda así mellor para min. Levo moito tempo nejándome a falar detrás dos atriles, entón hoxe que había o micro de man tampouco vou facelo. Sinto por alonjarvos este sufrimento. Gustaríame dicir que entendo a vosa sensación, pero en realidade eu non tiven que agardar nunha gala diante de xente. A min enviaronme un correo electrónico poñéndome, queremos falar contigo. E eu pensei que iban a dicirme, bueno, tes que saber que a bolsa foi para outra persoa. E non, foi unha videochamada na que me dixeron, bueno, é para ti. E claro, eu quedeime un pouco así xoqueada.
Acórdome que me quedé así como, sí. E por dentro pensaba, será como, sí, pero... E non era, non houve ningún pero, despois diso non houve ningún pero máis, e a bolsa efectivamente foi para min. E eu pensaba, de feito agora estaba aí como cun remuiño así interno, porque como aterrar na Jala, é un pouco aterrar en que todo o meu ano pasado foi un ano moi convulso, grazas a Ensaya, é contradictorio, non? Pero sí, é certo. Porque non foi tanto recibir a bolsa, sino forzarme a min mesma a proxectar que facer con esa bolsa. Eu era consciente de que o proxecto que eu propuxen non podía facerse cos, quitando as retencións, cos 4.850 euros que chegaron a min, co cal fixen un Berkami, conseguín casi 6.000 euros máis, eses cartos todos xa están investidos, de feito, o proxecto está gravado, están feitas, toda a serigrafía, todo o traballo creativo que hai ao redor, de feito, Aarón Vilariño, que saiu aí detrás, traballou no proxecto, e Aarón cobrou cartos de Ensaya, en certa maneira, recibiu, non se vai levar a bolsa, pero en certa maneira, esa bolsa xerou emprego para outras artistas, que era o que eu buscaba, e Aarón xa traballara nese proxecto. Durante todo o meu ano pasado, eu viña dunha situación moi precaria. De feito, pensaba, que dixo eu hoxe na gala? Tampouco teño moito máis que dicir que eu exista, ou que a miña forma de facer poesía exista, non ten cabida, non ten demasiado que ver co mundo capitalista e co ritmo de consumo capitalista ao que estamos un pouco afeitas en xeral. A miña forma de facer poesía require de que a xente estea diante dun público. Eu fago poemas longuísimos, é casi unha tortura. Nunca nin jamais que fose unha tortura, pero son poemas longos que requiren de que a xente estea presencialmente, de que escoite, de que sintan. E iso é utópico, que a existencia da poesía, da arte, é utópica, agora mesmo. Por iso estaba aí como sentada e dicía, cústame non botarme a chorar xa, porque realmente sí que, quizás se volvemos ver o vídeo, non sei se é colgado, pero igual se vemos o vídeo desa gala virtual do ano pasado na que eu falaba, creo que en algún punto dixe algo así como, esta bolsa non me vai cambiar a vida, tal. En realidade sí que me cambiou. Ahora sí que ya voy a llorar. Pero é verdade, porque o ano pasado, nestas alturas, eu non podía dicir que tiña un traballo escénico. Eu sí que, de feito, cando me presentei á bolsa, dixen moi claramente, eu son autónoma. Eu xa botei todo, que non había emprendedoras, pois digo, joder, pois eu xa teño todo, quero dicir, son autónoma, estou pagando e tal, non teño máis que perder. Pero o ano pasado, nesta volta do ano, para min non era viable ter un traballo escénico, pero a día de hoxe sí podo dicir que de aquí ata xuño deste ano vou estar enriba dun escenario. Hoxe non puiden chegar a tempo para estar co resto de persoas porque tiña un ensaio de 4 horas preparando un espectáculo que estreamos o mes que ven. Este mes e durante 4 meses teño actuacións teño pechadas un porrón de actuacións. En maio estreo outra performance, seguramente no CEGAC de Santiago de Compostela. Isto para min hai un ano era impensable. A mí gustaríame proxectarvos de fondo o traballo que hai feito, co que eu fixen, o proxecto de Delincuente. No puedes ir aún, es como vino, no puede, no está. Pero estou preparando a estrea. E se esa estrea é dentro de 2 meses, pois a mí encantaríame ver vosas caras onde sexa, e que volvamos xuntarnos e que poidades ver que efectivamente eses 60 euros anuais, que agora eu tamén poño, agora eu xa non teño excusa, que sí que efectivamente dentro desa utopía son reais. Foi unha cousa tangible, foi unha cousa real a que agarrarme, e aínda que o ano pasado foi por momentos horrible, eu nunca me vin nun proxecto tan grande, nunca me vin traballando con tantas persoas, para min era impensable sacar adiante un proxecto de 12.000 euros, que cada vez que eu penso, é moito dinero. Pero é o que hai, eu dixen, cando escribín ese texto de Delincuente, en 2020, pensei que era o último que iba a facer de forma escénica, despois da pandemia. Entón, cando chegue a vos ese texto, que acaba con se sigo aquí, tan só por facervos Cristo, é porque realmente eu en 2020 pensaba que non iba a volver a subirme a un escenario. E agora, ver ese proxecto con perspectiva, é como, que digo, vale, sigo aquí, estou aquí, axudoume a proxectar un futuro, e creo que as artistas en xeral temos un futuro capado. E temos unha imaginación capada. Entón, quero agradecervos, xa que vos teño adiante a moitas pinjas, quero agradecervos
a axuda, como construo esta frase que non tiña construída, quero agradecervos a vosa axuda no proceso de escapar a miña visión de futuro. Grazas pois a vos, puiden un pouquiño vislumbrar e puiden ver que, pois, bueno, no que temos diante, pois, como dixíamos agora en xeral, escollimos o camiño complicado, é certo? Eu tamén escollín o camiño complicado. Ás veces gustaríame darme a volta e penso moitas veces, eu xa de feito pensado, digo, que faría se non fixese isto? E non sei, o meu outro plan era opositar e ser profesora de galego, que sempre foi unha das cousas que a mí me removían, porque a docencia é algo que me encanta. Encaixaría o meu traballo e a miña forma de tal? Podería seguir sendo unha persoa creativa desa forma? Quizáis non. Entón, pois, bueno, escollemos este camiño que ás veces nos trae un pouco, non sei, pero, pois, grazas a iniciativas como Ensaia, temos algo que agarrarnos. Despois de todo isto, xa creo que non vos vou alongar máis este sufrimento. Que teño que facer? Abrir o sobre. Que nervios. Ai, Dios mío, creo que ahora sí que vou usar o atril. Uf. Podedes aplaudir e todo despois. Wow. Ti xa o sabes. Claro, axudabas. Sinto, se queríades unha gala seria, non son a persoa axeitada para a seriedade. Wow, papel. Vale, digo así sen máis, digo, claro, que este é un certificado super serio. Vale, vou non dicir xa sen máis. A persoa gañadora... Non, ben, ahora síntome como na tele. Dixen, non fagas isto que fan na tele, de quedarse como dicindo de, ai, a persoa, non manteñas a tensión. Xuro vos que onte pensei isto, estaba facendo como a miña bolsa de hoxe. Onte pola noite estaba preparando a bolsa de hoxe e dixen, Nuria, cando chejes ali e abra o sobre, non fajas o de ter a xente esperando. Pero, claro, son artista. Vale, a persoa que leva esta bolsa para casa é Adrián Martínez Pereiro. Joder, eu casi podo pedir algo que a mellor non queren, pero, oye, podemos subir, porfa, e darnos un abrazo, que necesito un pouco vos apoio. O sea, podo sacar o discurso e volver a lelo, pero non, mellor non, entonces, é que non sei moi ben que decir, solo dar as gracias e nada, poñer en valor un pouco a todas as compañeras e compañeros que están aquí, porque, tedes un futuro e contra todo, sempre, para arriba, que non vai faltar forza. Moitísimas gracias por esta oportunidade e...
Bueno, e que queda moito talento en Galicia, que se poña en valor sempre. Aí, que quede claro sempre. Bueno. Estamos aquí co clines na man, estábamos aí detrás, emocionados, perdidos. Supoño que como a gran maioría... Non sei, o sinto moito. De verdade que teño a sensación, e sei que moitas persoas a tedes, pero de verdade que despois, que alegría, non? Que alegría que podamos impulsar unha carreira entre todas as persoas, pero sí que o tema da gala, que pensamos era lícito ou non, ou ético facer isto, porque claro, como porque vídese como que teña valor, primeiro, visibilizar o talento galego, non? Penso que hoxe quedou clarísimo, hai 100 persoas aquí, hai 50 na casa que ven o que temos, non? E poñelo en valor, e que isto cada vez sexa máis grande para que podamos facer máis, para que cada vez que alguén este aquí, pois a voz sexa escoitada, para que cada vez que podamos dar máis bolsas, tamén un pouco para trasladar isto ás seguintes filas, non? Que as seguintes filas que pena non ter 4 bolsas, non? Isto, cando falaba antes do exemplo de Jairo, non? Hai xente que ten cartos, hai xente que ten cartos e hai xente boa que ten cartos, ou sea, que quere facer, non? Pois temos que contactar con ela para poder impulsar o talento. Hai seguro, coñezo a políticas e políticos que queren facer cousas ben, que apoyen o talento, non connosco, senón que den bolsas, sabedes? Pero isto ten que pasar. Entón, nós seguiremos traballando moi duro para que o ano que ven, se vos voltades a presentar, o resto das persoas teñades máis oportunidades, pero que para nós o propósito é que podamos ter o apoio a toda a comunidade das 8 persoas que non só é dando bolsas, é mercando os produtos, se saca un libro, 100 ventas, 150 estamos, non? Que se sacas unha serie, vexamos, que o sábado tú en Ourense vayamos, que cando emprendas teñas axudas, que facilitemos espazos para que expoñades o voso arte, non? Este é a transformación, imaginade isto durante 50 anos que podemos crear, non? A todas as pingas que estades aí tamén, con azul se queredes as pingas, non? E as que estades por aquí, este é o impacto que estamos creando. É unha iniciativa independente, anónima, non se coñece, non hai medios de comunicación aquí. Tampouco non quixeron vir, tamén dito isto. Non, porque está ben dicilo tamén, joder, que non é noticia, non? O talento galego. Entón, estes días tamén, coa reflexión, paro, porque así que, pero a xuventude agora, non? Estou un pouco farto de escoitar a xuventude agora, verdad? Esta xuventude agora. Esta xuventude agora, non? En Galicia que? Non? Entón penso que estamos construindo algo e que temos 50 anos por diante de poder impactar, e así que só é posible grazas a todas as persoas que estades aquí. De verdade que, bueno, grazas a vos por existir e grazas a vos por facilitar que elas poidan existir tamén, non? De verdade que... Non te marches. Onde vas? Non te marches. Queda aquí. Ainda non marches. Bueno, nada, ser moi breve tamén para despedir. Eu sigo emocionada. O sea, emocionada pola bolsa e emocionada por xuntarnos aquí 100 personas hoxe. O sea, apoiando isto me parece impresionante, de verdade. Entón, coa emoción, igual aí, a ver se non me tembla moito a voz. Eu quero tamén darvos as gracias a todos e a todas por estar. Creo que nos moven uns valores comuns e iso é superimportante. Gracias a todas as pingas, a todas as persoas que viñechedes, finalistas, de verdade que noraboa, e aos candidatos incluso tamén, aínda que non estiverades aquí. Hai un talentazo impresionante. Gracias a Jairo por liar isto e pola xenerosidade, porque de verdade que é brutal o que fixeches hoxe. E sobre todo, gracias a ti, porque ti arrancaches todo. Agora a miña nai, a ver, agora, non? Dende a casa tamén bueno, está aplauden. mamá, papá, está Paula por aí tamén. Dende a casa tamén aplauden. Sempre digo en privado, pero tampouco quería... Non te vayas. Digo en privado sempre, pero non quería deixar pasar a oportunidade. Na túa cabeza naceu, iniciaches, impulsaches, nós tamén nos sumamos porque creemos en ti, creemos no que faz, creemos no que ti crees tamén, porque compartimos valores e por eso tamén hoxe estamos aquí, así que gracias. Ia voltarme isto, claro, estaba... Así que gracias porque, bueno, mira, a que has liado, pollito, mira o que conseguiches tamén.
Así que nada, gracias por ser. Gracias. E xa está. Está. Agora xa... E xa? Xa rematamos o sea, pensamos unha idea para rematar, pero... Sí. Bueno, queremos animarvos ás pingas e aos finalistas que estedes para que fagamos aí unha foto final de familia e despois tomar algo ali, o sea, podemos conversar, falar, hai uns formularios se queredes facer. Eso dixemos, de facerse pinga, non? Non, creo que non. Non dixemos, non? Ah, vale. É que, bueno, aí podedes, na web e tal, se queredes. E nada, despedimos tamén aos que estades na casa, gracísimas por estar do outro lado e seguirnos. Aí están dándolle un aplauso tamén para vos. Bueno, aplauso para as de casa tamén, non? Que está moi ben. Así que nada. Bueno, pingas, sí que non quero salir na foto, non, eu agora aguantei isto, o sea que haya un aplauso para a xente que está facendo isto posible, así que pingas, por favor, todas, nada de quedarse por aí, que se non teño que baixar, veña, foto coas pingas, por favor. Que non se nos quede ninguén por aí na silla. Poñedevos vos máis para o medio, sí. Poñedevos para o medio, vos. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Poñedevos para o medio, vos. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Bueno, hai que... Igual hai que facer foto de equipo, uns máis abaixo e outros máis arriba. Sí, digo eu, non? Porque senón está... Sí. Bueno, tú sí. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Loitarse a loita é precisa, e rirse preciso rir. Loitarse a loita é precisa, e rirse preciso rir. Non son fada nem princesa. Ya, no, porque... Vale. Gracias. Cuidado, sí, cuidado aí que... Non sei cobrar cando estimo, entón se non quero dar. Non sei cobrar cando estimo, entón se non quero dar. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Camiñar cos pés no chan, negar deuses asasinos. Camiñar cos pés no chan, negar deuses asasinos.